Ola, pois que placer estar con vos en Brasil, nin que sexa así virtual, nesta presentación de O Desafío Poliamoroso. Eu quería aproveitar esta ocasión para explicarvos como chegou o libro a Brasil, porque ás veces parece que todo sexa unha cuestión de mercadotecnia, de pactos editoriais, en este caso non foi así en absoluto. Mar Bastos, que é a persona que o traduciu, eu coñecémonos hai, eu diría 10 anos, agora como vai estar ele, xa porá as súas memorias cas miñas saber que sae. Pois eu diría que hai 10 anos. Eu estaba empezando a escribir sobre este tema, estaba empezando a escribir porque despois de moitos anos de ter prácticas non monógamas, isto xa o conto no libro que empezouse a organizar unha especie de movimento poliamoroso, non monógamo, ACO en Cataluña e tamén en España. Era un movimento que estaba tendo moitas dificultades para pensar os vencellos afectivos co xénero, de cruzar o xénero cos vencellos afectivos, unha cousa que nos parece evidente, pero que non era tan evidente hai 10 anos en Cataluña en concreto. E, de feito, había case unha reacción antifeminista neses primeiros movimentos poliamorosos. Así que eu empecé a escribir un pouco como reacción a todo isto, sobre algunha cuestión que hasta entón había formado parte da miña vida privada, pero que eu non nin pensara de ese xeito, non? Nin lle buscara como pensamento político redor a eso, nin tiña a intención de facelo público. Entón, a primeira memoria que eu teño con Mar, ti dirás, Mar, despois, se hai un anterior que perdín nos archivos mentais, en unha estación de tren, na cafetería falando. A min quéreme sonar que me chamara para facerme unha entrevista para unha pesquisa que estaba facendo sobre a cuestión. O caso é que aló estuvemos falando da nosa mirada política, da nosa vida, de cousas que vivíramos, que nos aconteceron e pondo eso en común, non? Seguimos atopando durante todos estes anos, atopándonos, coñecéndonos, compartindo. Cando Mar marchou de Barcelona, volvimos a vernos en Brasil tamén, cando hai unhos anos fun invitada polo Mar, ao Museo de Arte de Río. E finalmente, cando saiu o Desafío Poliamoroso no Estado español, chegou un momento en que Mar chamoume e díxome: quero traducilo, este libro ten que estar en Brasil, vou no traducir eu. E puxose a traducir así un pouco así con toda a enerxía, ¿no? E con toda sí, a entrega, a xenerosidade, hasta a esperanza, sabes, esas cousas que facemos así de golpe, de súbito, porque teñen que ser feitas, e temos ese anhelo, non? Entón, traduciuno, buscou editorial, foi tamén quen propuso a Jenny Núñez para que fixera este prólogo, que pois tamén todo un luxo estar en Brasil da man destas dúas personas. Así que, pois eso, todo felicidade e como a proposta política do libro é ao mesmo tempo o mismo que fixo que este libro este en Brasil, e todo o que fixo que nos levou, todo este camiño que nos levou a que o libro este en Brasil está recollido tamén de algunha forma na escrita deste libro mesmo, non? Así que é unha espiral que a mí pareceme que ten que ser dito, non? Que non sea esas cousas que invisibilizamos que parece que non acontecen, porque acontecen e son tan concretas e tan materiais como isto. Así que pouco máis pola miña parte, darvos as gracias por estar acollendo o libro en Brasil deste xeito tan xeneroso, e desexarvos boa lectura, desexar que este texto poda acompañarvos de algún xeito no voso camiñar, e pouco máis. Obrigada e ata pronto.